De niña. Que é isto, avó? Isto é unha tarazana, unha roda de afiar da miña Galiza. Mira, vouche amosar algo da miña terra que che vai encantar. É Nogueira de Ramuín. É un concello ourensán onde naceu Eduardo Barreiros, un visionario que revolucionou a industria da automoción no seu tempo. Tamén é dalí o escritor Xosé Fernández Ferreiro, que pertenceu á Real Academia Galega da Lingua. Pero un dos personaxes dalí máis curiosos, sen dúbida, é o afiador. Dalí partiron moitos a gañarse a vida percorrendo o mundo. Nogueira de Ramuín atópase na Ribeira Sacra e ten moitos puntos de interese, pero o que máis destaca é a súa paisaxe, é abraiante. Quero ir ali.